Cando chegas a unha situación como pudo ser o accidente do Albia, é algo moi complexo, non? Porque estás traballando con víctimas, non? A toma de imaxes en si mesmo nunca é delictivo. O problema é a difusión desas imaxes. Nunca se publicará unha foto que eu non quero, porque se esa foto eu non quero que se publique, simplemente non a fago. Que as cámaras de fotos non son as que toman as imaxes. Eu teño unha máquina de escribir na miña casa, unha Olivetti preciosa, pero eso non me convirte en escritor. O Prestige chamou por min e a partir do Prestige tiven claro que non quería ser fotógrafo, quería ser fotoxornalista. Se unha fotografía non informa, non é fotoxornalismo. Tremendo fotón. No momento que a veu, creo que dixo un exabruto ou algo así, e se falas con moitos fotógrafos te dirán que moitas das súas millores imaxes foron imaxes que viron pero que non foron capaces de captar. Unha vez tiveches medo nunha cobertura? A cámara nos dá unha falsa protección da realidade. Esta fotografía institucional ten uns corsés moi estrictos, ¿no? E a min aqueles corsés chegaron a agobiarme. Temos varios políticos que dá gusto ir a traballar con eles, que son peculiares e, por tanto, un fotógrafo de prensa pois lle dá xogo. Neste tipo de traballos, o teu traballo vale o que vale a túa última foto. A min me emociona que a xente se emocione cas miñas imaxes. Simplemente eso. Hola, Óscar, que tal? Moitísimas grazas por estar aquí. Ademais, es o noso primeiro invitado. Moitas grazas. E ademais, nunha semana tan tola que debes de estar a ter. Pois sí, esta semana foi unha semana un tanto peculiar para min porque Xa mudou digo eu, moito. porque gañaches un premio, non Sí. un premio, o Ortega y Gasset de fotografía, que é un premio moi importante. Sí, sorprendeume o comezo da semana, este luns, pois comunicáronme que obtiña o galardón e a partir de aí pois convertiuse toda esta semana un pouco nun caos para min porque estuven facendo e atendendo peticións de medios de comunicación e felicitacións, non? E todo isto que non forma parte obviamente do meu día a día no meu que facer diario, non? Temos que dicir que nós xa te chamamos antes do premio. Certo, estaba este podcast programado para gravar, o voso convite a este espazo era anterior a este premio, pero estaba xa pechado e aquí estou. Xa te estás a facendo un pouquiño as entrevistas? Bueno, os fotógrafos traballamos detrás da cámara e se escollemos ese tipo de profesión e esa forma de traballar nos medios de comunicación é porque realmente estamos máis cómodos aí, non? Entón, isto, bueno, pois toca estas semanas e estos días poñerse diante das cámaras, pero, bueno, eu prefiro seguir estando detrás da miña cámara. Sorprendeute o premio? Sí, o premio sorprendeume, pois, porque é un premio moi importante, é un premio que bueno, pois que dende que eu traballo nesto, pois é referencial na miña profesión e, por tanto, todos os anos sempre, pois, unha vez que se facía público, pois miraba quen era o ganador, interesábame polo traballo desa persoa, pola fotografía premiada e, por tanto, era algo que eu coñecía, que conozo ben e que realmente nunca pensei que caeran nas miñas mans, pero bueno, o xurado así decidiuno e eu satisfeito por E elo. chamáronte, como foi? Chamáronme para anunciar o premio e pilláronme pois, no meu traballo diario, non? En faena, non? Estaba metido en faena, estaba traballando facendo fotos e sonou o meu teléfono e ademais teño que dicir que a primeira vez que me sonou, pois pensei en que sería unha chamada comercial, non? E non fixen caso, non atendín, Estes números que non coñecemos sempre pensamos exacto, que iso, era un claro. número que non tiña axendado e entón pensei que era unha chamada comercial e estaba traballando e entón pois non respondín, non? Pero volveu a
a chamar por unha segunda vez, eu pensei, bueno, home, hai que isto Qué que insistentes. insistencia, ¿no? E tal, e debe ser un plan unha oferta económica moi boa, ¿no? Pensei eu, e tampouco respondín, pero sí que despois xa recibín unha mensaxe escrita a través de mensaxería, dicindo que me comunicara con ese número que tiñan que falar conmigo, non? E entón xa devolvín a chamada e foi donde me comunicaron o premio. Ujú. Que ti non te presentaras, Bueno, realmente. o premio foi, o sea, é un premio no que hai que candidatarse, non? Pero neste caso, pois, o servicio de fotografía do país, no xornal onde traballo, pois candidata tamén fotografías, non? Ujú. Bueno, candidatou esta e foi premiada. Ujú. Mm. Xa sabes o que te vas poñer para a gala? Pois non, creo que será a primeira vez que me bueno, no, xa tuve unha gala anterior de outro premio fai un ano, non? Pero, bueno, esta é maior, ten unha maior repercusión, pois non sei si terei que mirar o meu outfit, no? Para para chegar a ese momento. Vaime dar moito pudor colocarme Sí, nesa situación, sí. dache pudor? Sí, porque, bueno, ademais que como premio pois ten que ver co noso propio grupo no que eu traballo, pois alí presentes entregando pois estarán os meus xefes e estarán o todas Autoridades, as autoridades, sí, claro, pero sobre todo os xenes. a xente ca que eu traballo, non? Entón, bueno, pois temos que facer ben esta entrega, non? E que, a ver, tremendo fotón. Bueno, sí, É eso así. eso valorou o xurado, pero teño que dicir que tampouco é das miñas fotografías favoritas, non? Em, Como pode ser? Pode ser porque a fotografía eu entendo o premio e os motivos que o xurado deu sobre a imaxe. Fíxome especial e interés ou sorprendeume, non, que unha persoa membro do xurado é a moza esta astronauta, non? E Ah, como que pensei eu en plan, bueno, non sei, como algo tan mundano, non, de aquí da Terra, non, que estea mm, valorado, fíxome moita ilusión, non? Pero a imaxe sí que entendo esa repercusión que ademais, máis aló do premio, xa tuvo no seu momento de mm, publicación. No seu momento xa foi unha imaxe moi comentada, sí, pois porque, bueno, pois porque recordaba a esa imaxen sí. tomada polo fotógrafo Joe Rosenthal, En Iwo Jima. de Iwo Jima, Mm, e que, bueno, que nese momento, que ademais foron moi duro todo o que aconteceu na Dana, mm, pois que era unha imaxen que abría unha ventana de esperanza, non? Como de loita, de tamén esa defensa dos traballadores públicos, non? Deses bombeiros que estaban traballando ali, e entonces como a imaxen, que ademais teño que decir que máis aló de que nos medios está ben especificado, pero hai moita xente que dice: "No, están levantando o poste de", non están levantando, están suxeitando, ajá. porque o poste está hai un bombeiro que vai a cortar o Que vai pé cortar. cunha radial, e entón entendo eu que o estaban suxeitando para deixar caer dunha forma Mm, suave sobre o pavimento e non dañar aínda máis esa estructura, pois mm. que é municipal, que pertence a todos e que xa bastante dano causou a Dana como Mm, para retirar todo claro. todo É máis todo épico de dañado. que o están que a están a levantar, pero Sí, pero realmente non hai ese momento porque non están intentando levantar o sinal, ese sinal ujú, foi retirado, cando marchei dali pois xa quedaba, pero foi curioso que estes días chegoume unha fotografía de como estaba o sinal antes de tomar esta foto, non? Chegoume por isto que dicen sempre de mm. que las redes hagan su magia, non? Sí, sí. De que sempre chegan cousas, non? Isto cando dicen ayudadme a Sí, procurar isto e aparece de tal. Bueno, pois neste caso eu non o pedín, pero chegoume a través de redes sociais unha imaxen na que aparece exactamente o poste como estaba o día da Dana, non? E por tanto, como chegou ese poste a estar en ese estado, non? Chegoume unha fotografía na que se ve o poste, se ve a casa derruída
e aínda todo o escombro tirado no chan, dese poste, desa vivenda que se ve na imaxen detrás Mm. da acción dos bombeiros, e se ve un vehículo que xa non estaba, que entendo eu que foi o causante que arrastrou ese poste, non, que fixo torcer ese poste. O vehículo que impactou contra ese poste e tirou. E entonces vin a escena previa que eu Escena. non vira Ujú. desto, e dice, bueno, a persoa que contactaba conmigo, pois poñía, seguro que che interesa ver como estaba a escena o propio día da Dana, non? E decía que era un veciño e que foi unha imaxen que tomou dende a xanela da súa casa o propio día da Dana, e vese o poste, vese un vehículo e vese os contenedores, e vese aínda os cascallos tirados da vivenda que había detrás, non? Toda a historia a través das fotografías, non? Sí, así podemos ver o antes e o momento, pero tamén Sí. teño que decir que a imaxen foi moi casual, en tanto de que eu estaba facendo unha reportaxe para o xornal, que con un redactor, con Jiménez Barca, e que o tema era, isto creo que a foto foi tomada, non sei, un martes ou un mércores, a media de semana, e era para facer un tema que iba a ser publicado o domingo, e era sobre isto, sobre como se iba, pouco a pouco a zona afectada da Dana, iba un pouco collendo, Recompoñéndose de algún recompoñéndose, xeito. e queríamos un pouco xa despois de 2 semanas que xa pasara a Dana, non? Isto foi o día 12, a imaxe foi tomada o día 12, a Dana foi o 29, como xa un par de semanas despois, pois empezaban a verse os primeiros, a albiscar as primeiras imaxes que se podía ver algo Ujú. de reconstrución ou de esperanza en todo aquilo que acontecera, non? Entón, buscábamos ese tipo de imaxes, buscábamos unhas imaxes xa de reconstrucción, non? Entón íbamos, paseando pola rúa, e vin esta imaxe que a min parecíame fantástica para ilustrar Mm. este tema do que estábamos falando, non? E foi algo instantáneo, collín a cámara cando vin os bombeiros e tomei a imaxe. No momento que a vin a través do visor, obviamente, eu que coñezo a foto de Rosenthal, pois pensei na miña Sí, cabeza. xa o viches na túa Sí, sí, pensei, hombre, parece que están levantando la bandera americana, pero en este caso es un poste de claro. tal, porque no momento eu tampouco veía acción, estaban como todos colocados nesa posición e estaban quietos, non? E por eso decía que non é a miña imaxe favorita, porque tomei esas primeiras fotos, e a foto premiada, e despois intentei correxir cousas pois que a min me resultan non cómodas na miña fotografía e que eu tento moitas veces correxir, no? Pois cuestiones de liñas, de formas, de obxetos que salen, o que sale, o que non sale na foto, o que discriminamos dentro do encuadre, o que non queremos discriminar, e entón todas esas cousas que eu vexo, intento correxilas, e empezo un pouco a facer esa corrección sobre esa imaxen que a min me gustaría moitísimo máis poder dar, non? Pero nese andar, a imaxen desaparecera, a posición dos Ujú. bombeiros, Cambia. mudou, os protagonistas da imaxen cambiaron a súa posición, cambiaron a acción que estaban facendo, e xa reconozco moito máis a imaxe miña, pero xa perdeu ese valor informativo, co cal, pois, temos que volver a ese comezo desas primeiras imaxes que tomei, que foi moi fugaz, e que resultou ser a imaxen, pois premiada. Que importancia da oportunidade do momento, non? Porque é o que dis, que un segundo despois xa cambiou, xa non é Sí, segundos despois e cambiando a miña posición, xa non había a mesma imaxe, cambiou a posición, si, a imaxe a 125 a parte dun segundo, non, conxelada. Entón, si, hai imaxes e moitas veces e si falas con moitos fotógrafos te dirán que moitas das súas millores imaxes foron imaxes que viron, pero que non foron mm, capaces de captar, non? Aí hai penso eu que hai moito traballo detrás e que hai tamén cierta experiencia nos fotógrafos para estar preparado para captar esa imaxe. Non vale vela e intentar captala, senón de que tes que, de alguna maneira, agudizar o teu instinto para captar esas imaxes antes de que sucedan. Nós non podemos ir a toro pasado. Os fotógrafos temos que traballar no presente máis absoluto. claro, tedes que estar alí.
Temos que estar Primeiro, ali. que xa é un traballo E previo moi preparados. importante, estar preparados e Ujú. despois, facer ben a foto, o sea, ter o E mo ollo do momento. e moitas decisiones previas que temos que tomar, como a óptica que levamos montado, o obxectivo que levamos montado, o, a sensibilidade ca que estamos traballando, a temperatura de color, hai moitos factores que temos que tomar e estar preparados que tamén definen un pouco o noso traballo e sobre todo tamén o espacio físico que estamos ocupando, non? Porque non é o mismo estar cerca da acción que separarte da acción, que moverte. Recordo outras cousas que tamén me pasaron a través de redes bueno, que ao principio, bueno, pues todas as redes que sempre hai quen protesta, non? Decían que la foto estaba preparada, non? É verdade, sí que Como vi. que guiei eu a esas persoas para colocarse nesa posición e entón aí mesmo me escribiu outra persoa a través das redes que decía: no, foi totalmente fortuito porque eu iba no coche pasando por esa rúa e no momento me sorprendeu porque de repente atopei a un fotógrafo parado no medio da rúa facendo unha foto que eu frenei porque realmente estaba, bueno, ali na Dana lo de invadir unha carretera o de tal, era todo como unha zona Xa moi imagino. caótica todo, ¿no? Aí había vehículos de emergencias, tanques, había de todo, non? Pero sí que é verdad que eu estaba no medio da rúa tomando esa foto, non? Dice esta persoa que parou porque veu un fotógrafo no medio da rúa e que veu e que ao mirar hacia onde estaba apuntando que dixo, que fotografía este chico aquí en el medio de la calle, ¿no? Que fai aquí parado, porque me Tes un corta a min o testigo. tráfico, non? Que xa mirou exactamente Claro. e que lle dixo que dixo: vale, está fotografiando É unha pena que el non esos fixera a bomberos". foto de Sí, ti de como estaba facendo a eu foto, facendo a facendo metafoto. facendo a foto. De todas maneiras, sí que tuven Jiménez Barca, que estaba comigo, o redactor, xa tamén no momento el decatouse tamén do potencial da imaxe e dixo que parece Iwo Jima esto, Claro. que gran foto. Estaba como incluso nervioso, lembro, non? Que me decía, Sí, la tomaste, ¿no? antes Sí, de porque él non vela, sabía si eu fora capaz de de tomala ou non, porque ela veu cos seus propios ollos, pero decía, no, é que eu veía e te veía con la cámara e hasta recordo que me daba no brazo como diciendo, como ei, en plan, que si non me movas porque estás capturando esto, no, de tal, porque ahora as veces claro, cas cámaras digitais que temos, a veces parece que estamos facendo fotos e non estamos facendo fotos, estamos vendo fotos no visor da cámara. claro. E entonces a veces como dicindo, temos a cámara na cara e non estamos vendo, non estamos facendo, sino que estamos vendo ou revisando, non? Mm, E entonces era como, lo estás viendo porque como que sentía unha ansiedad, ¿no? En plan, a ver claro. si o meu compañero non, porque lle parecía fantástica para a súa Claro, para reportaxe. claro, el tamén Claro, pensaba, claro, claro, na lle súa parecía reportaxe, fantástica, claro. non? E o que aconteceu despois foi que rapidamente, pois, nos diriximos a Recordo, porque ademais como era este tema de esperanza, de como iba abrindo todo, como se iba recompoñendo, unha das cousas que estábamos procurando era unha cafetería aberta na zona, non? Ujú. Que hasta aquel momento prácticamente non había, non? E entonces fomos a unha que nos dixeron que xa estaba aberta, non? E chegamos ali á cafetería e, ademais, para o noso asombro, tiña incluso terraza, non? E xa había unha terraza e entonces nos sentamos ali na terraza, eu saquei o portátil, visualicei as fotos, primeiro como que intentei ir ás miñas últimas porque son as que teñen esos detalles que me fan que definen máis o meu traballo, pero veía que non funcionaba, non? E entonces as iba vendo Vou ter que mandar a que non me gusta, en ¿no? orde inverso e fun chegando un poquiño Sí. cara a esa primeira foto e tanto eu como o redactor que estaba comigo chegamos á conclusión de que esta era a imaxen Non porque era a había que máis forza tiña graficamente, xustamente por eso, porque recordaba esta imaxen de Iwo Jima. e ademais creo que o xefe de fotografía, que normalmente manda varias, non, Mm. para a portada, ese día mandou só esa, Sí, no que non é momento, habitual. isto era pola mañá, a mediodía, non? E entón, tivemos o pequeno debate entre o redactor e eu, non? Que pasaba con esa fotografía e vendo o potencial e o jefe que pois sempre nos dice moitas veces que se temos algo reseñable, pois que llo fagamos chegar rápido á redacción para que el poda. E entón eu pensei en mostrarlla e non esperar, porque a podía haber guardado para a reportaxe,
e recordo que o redactor dice: "Vas a quemar la foto", quemar nos nosos términos es publicarla, porque unha vez que unha imaxe se publica para un tema, despois a Mm. republicación xa non se soen utilizar, ¿no? E dice: "La vas a quemar hoy en el país". E él estaba un pouco pensando na súa reportaxe, non? Cada Pero un veía, pensando no pero seu, no, é bueno, normal. veía que si era, dice, pero si la queman, que la quemen bien, que Claro. la quemen na capa do xornal, non, digamos. E entón era algo que decidimos e dixen, bueno, voulla mostrar o meu xefe, non? E entonces rapidamente lle adiantei por mensajería instantánea e no momento que a veu, eh, creo que dixo un exabrupto ou algo así e dixo envíama sube ao servidor, Claro, que esta agora foto mesmo. con calidade, sí. E Claro. bueno, e foi así, envieina e non tardou moito tempo en estar xa na portada dixital do xornal, o cal eu pensei nese momento e dixen, bueno, a ver se van a queimar na web e ao final non Non aparece en sabe. ningún sitio Ah. publicada, non chega a ese soporte físico que, aínda que ahora non é o que máis trascendencia ten Ujú. no mundo no que nos movemos, os fotógrafos seguimos tendo este especial cariño por ver impresas as nosas fotos, non? E Claro. aínda que non é donde máis relevancia collen, pois bueno, queda aí impreso, queda aí Seguides marcado. valorando, non, Seguimos aparecer valorando en moito que portada a no que a nosa foto estea impresa. penso que segue a ter importancia, aínda que é certo que se consume máis, pois, o xornalismo agora en internet, penso que segue Sí, é a ter importancia. importante, hoxe en día é moito máis importante que a túa fotografía estea na home, na portada de la web do xornal, Mm. porque ve moitísima máis xente e ten máis trascendencia que estea impresa na propia capa do xornal. Pero xa digo que os fotógrafos seguimos querendo porque o de internet é máis efímero bueno, esa portada en papel, bueno, pois vas ao quiosco, mércala, gárdala, e incluso podrías enmarcala algún día se quixeras e Claro, demais, a túa e se nai non, e a garda, tes a túa claro, e familia, tes non guardado sei. eso, pois eu teño un caixón na Claro. casa, pois que a primeira portada que fixen na Voz de Galicia cando comecei nesto, pois e algunhas fotos que para min foron importantes na miña traxectoria, Mm. pois as sigo tendo guardadas nun caixón na miña casa, pois está aí ese papel, pois perdendo un pouco de brillo, non? Cada vez É máis verdade. máis oscuro, que se vai Sí, collendo ton, ¿no? Ese papel de hai que xornal, enmarcalas para que non pero pasen. se vai quedando. Intento algunhas metelas entre carpetillas para que queden un pouco mellor coidadas como herdanza a quen as queira coller, non? Para que ese papel teña un mellor final que acabar envolvendo peixe, non? O que dicíamos da foto de Rosenthal, Ujú, é curioso porque, claro, a min a foto del como que me evoca unha victoria, non? ujú, Porque en este caso, pese a clara ao claro parecido, ujú. digamos, esta, en cambio, evócame unha especie de derrota, non? Con certa esperanza, porque sí que parece que o están a levantar, pero hai como un pozo de derrota, non? Da humanidade fronte á natureza ou non sei, dame esa Sí, ten un contexto bastante menos bélico que a foto de Rosenthal, podería pero parecer un podría contexto parecer, bélico. pero o bonito desta imaxe é que, bueno, a dá distintas interpretacións, non? É Mm, dicir, creo que é unha imaxe que o propio xurado dixo que tiña moitas aristas, non? E ujú, que se podían ver, hai moitos planos distintos, hai unha persoa pasando por detrás da acción totalmente allea ao que está pasando co seu carrito de la compra, mm. non? E leva uns guantes porque postos nas mans, porque nese momento xa empezaba a haber un certo risco epidemiolóxico de infeccións na zona, non? Quero dicir, hai moitas aristas na foto, porque hai como elementos cotidiáns, Como cotiás de que a vida de que segue, a vida non? segue, pero depois están aí esos bombeiros, ese servicio público que sí que no comenzo pois tardou en chegar porque era moi grande a demanda desos servicios que acontecían, non? Pero bueno, non sei,
aí queda. Xa como a interprete a xente, pois eso xa non é cousa miña, non? O tema que comentábamos antes é que cando se entrega unha fotografía, no xornal, na forma que temos de traballar, pois hai unha reunión no xornal na que se chama reunión de primera porque es donde deciden los temas que van a ir en la portada y las fotografías que van a ir en la portada do xornal, non? E entón hai un pouco donde se organizan e nesa reunión pois sempre se mostran varias imaxes, non? De todos os temas que se están falando en portada, pois calquera deles pode ser ilustrativo da imaxe, non? E entón normalmente pois se fai unha proposta de varias imaxes, non? E nese momento, que é unha reunión que se fai ás 5 da tarde, pois o xefe de fotografía sempre que ten que propor todas esas imaxes que podan ser, no? E nesta vez, según conta el, pois cando se propuxo esta imaxen, toda a xente que estaba na reunión, que descoñezo exactamente cantos son, pois decidiron que esa era a foto de imaxe e a foto de portada e que xa non tiñan que ver ningunha outra proposta porque o tiveron totalmente claro. Por que? Pois por isto que estábamos falando, porque a imaxen era unha imaxen que abría moito a interpretación dos lectores e que tampouco guiaba unha explicación concreta hacia nada, non hai unha manipulación hacia que es lo que queremos contar, non? Como medio de comunicación, senón de que nos poñemos esta imaxen do que está acontecendo e que xa cada persoa pois interprete esta imaxen como les queiran. Algo que parece pouco habitual últimamente, ¿no? Que todo é bastante todo parece estar todo bastante dirixido, todo moi claro, que non só estar aberto a interpretacións. En xeral nesta vida, penso, últimamente, non? Entón, algo que teña varias lecturas, pero pasa como pasa coa arte, non? Por exemplo, as cancións, as películas, cando dan a pensar máis aló, e non algo totalmente cerrado e totalmente claro e simple, digamos, Ujú. pois sí que non é tan habitual últimamente, penso. Os fotógrafos cando decidimos facer un traballo e tomar unha fotografía, xa hai un certo posicionamento en nós, non? Porque nós somos quenes decidimos Mm, mirar hacia un sitio ou mirar hacia outro, fotografiar unha cousa ou fotografiar outra, que é o que deixamos dentro do encuadre da nosa fotografía e que é o que deixamos fora, non? Entón, en certo modo, xa hai un posicionamento do fotógrafo dentro desa acción, non? E o simple feito do que comentábamos antes de estar, prepararse, donde estar, non? Pois tamén o medio de comunicación, neste caso, pois a min, posicióname nesa cobertura e, por tanto, está dirixindo, en certo modo, a información mm, que vamos a transmitir, non? O que pasa é que sí que é certo que eu penso que neste mundo máis actual no que vivimos que somos moi esclavos de las audiencias e dos números finales de ouvintes, de lectores, mm, lo gris vende menos. mm, E entón moitas veces as posiciones extremas penso eu que reciben máis feedback nos soportes digitais e, por tanto, moitas veces as empresas ou negocios pois queren acadar esa rentabilidade e van hacia estos extremos. E estos propios extremos informativos moitas veces se retroalimentan porque chegan a ese tipo de público e ese público demanda aínda máis contenidos aínda máis extremos, non? E entón, pois, mm. como que a pescadilla que É como morde a unha cola, responsabilidade compartida sí, e tamén, que non? pouco a pouco vai radicalizando Mm, a mensaxe. Eu como fotógrafo non teño máis que defender la escala de grises, o sea, todo el término medio de grises que hai no mm, medio é donde máis cómodo nos sentimos, non? O propio Ansel Adams que estableceu este patrón de, de, de grises, de tonalidades, non? Que es como la guía maestra para os ujú. fotógrafos, non? El sistema de zonas na que se analizan todos esos tonos intermedios cos que soimos traballar os fotógrafos. Pois a min gustaríame que a información estivera
neses tonos e non no negro nin no blanco absoluto. Ti tes en conta iso cando vas tomar unha foto? Bueno, aquí hai moitas formas de traballar a fotografía, non? Pero sí, eu creo que o máis importante na fotografía é entender a luz e o sistema de zonas, dende logo, é básico para que un fotógrafo sepa traballar e enfrentarse á luz. Máis aló de que o sistema de zonas é en blanco e negro, non? Pero se traslada ao color, que é algo máis que se aporta na fotografía, pero sí é básico. Unha vez que entendes como funciona a luz, pois podes empezar a non ser esclavo dela, senón a tomar ti parte e poder controlala ti de algún xeito e poder moverte sobre ela para poder acadar as fotografías que ti queres e non ser ti un esclavo desas circunstancias lumínicas cas que estás traballando. E ademais me refiro a que é moi distinto, non? Porque eu a miña labor principal e de traballo é aquí en Galicia, non? Entón traballo con un tipo de luz moi específica nosa, non? Ujú. Eh, hai compañeiros de fora de Galicia, incluso algún xefe meu, non? Que dice, joder, que sempre trabajas tus imágenes de esta manera, non? E digo, non é que a traballo desta maneira, vivo nesta realidade lumínica, non? Claro. Galicia ten unha luz especial, distinta ao resto do Estado, que fai e imprime carácter nas nosas fotografías. Entendelo e analizalo é fundamental, pero ás veces saio de Galicia, Ujú. teño a sorte de poder realizar encargos fotográficos máis aló do Padornelo, non? E entón cando saio, pois me encontro, pois fixen traballos en por toda Europa, en África ou en Asia, e ali a realidade lumínica é moi distinta á Claro. galega, non? Hai que traballalo de outra maneira, pero hai que entendelo. Pero bueno, intento deixalo nas miñas fotografías patente o meu estilo nesa realidade que é distinta para min. Me resulta máis Estilo fácil traballar. galego, pero Resúltame, un sí, pouco emigrante ás veces. resúltame máis fácil traballar aquí, porque é donde máis Claro, ti máis agora cómodo estou. traballas en el país, pero dende Galicia, e ás Ujú, veces fas coberturas internacionais ou nacionais, non? ujú. Cando cho piden. Sí, isto ás veces no xornal no que traballo pois hai encargos internacionais e o xefe de fotografía pois ten que enviar a algún fotógrafo e, bueno, eu teño a sorte de ser un dos fotógrafos que forma parte dese tipo de coberturas, non? Que soio sempre ir cun xornalista que me acompaña, que son o grande traballo é deles, non? Porque son eles todos o que preparan a historia e demais, eu simplemente teño que tomar fotografías para ilustrar esa historia, non? Simplemente, Bueno, simplemente, eles levan tampouco. parte do traballo, levan unha parte moi importante. Eu sempre digo que sin eles non sería ninguén, non? Hai fotógrafos que sí, que levan a produción Ujú, e que son eles quenes producen e van aos sitios, eu necesito un redactor ao meu lado, non? ujú. Sin eles non acado nada, non? E entón sí que é verdade que agora xa teño unha certa experiencia, estuve en máis de 30 países traballando distintos para o xornal e xa teño unha certa experiencia en todo ese tipo de traballos, pero recoñezo que a situación de traballar lonxe da túa casa pois é moi satisfactoria cando traes o traballo, Mm. pero é complexo e para min foi un reto que ademais sempre o digo, non? Que hai moitos fotógrafos que cando comezan teñen como moita ansia de sair, de fotografiar, de ver mundo, de estar alá donde acontece algo e eu creo que ese tipo de traballos son importantes facelos, son importantes poder fotografialos, pero penso que unha persoa que está empezando non é o primeiro paso que debe dar, non? Mm. Que primeiro tes que como consolidar eu levaba máis de 10 anos traballando en prensa cando se me fixeron os primeiros encargos internacionales e en certo modo o agradezo, non? Porque son moi exixentes ese tipo de coberturas e necesitas ter moita experiencia
previa e estar moi cómodo xa no teu traballo para enfrentarte a ese tipo mm, de situación que é moito máis que fotografiar, é estar nun sitio sí, onde a lingua é allea, onde a cultura é allea, onde os códigos son alleos, te moves en países de outras relixións, de outras culturas, hasta a alimentación é che allea, non? Botas en falta poder comer algo propio teu, non? mm, Porque muda a túa alimentación, mudan os horarios, muda a climatoloxía, non? Eu nunca traballar a 40 e pico grados de temperatura, sin humedad, sin decir, estás fora do teu contexto, non? Entonces eu penso que tes que ter antes un bagaxe moi grande e saber moi ben o que estás facendo mm. para cando tes a primeira oportunidade para salir. Cal foi a túa primeira oportunidade fora? Pois a miña primeira oportunidade fora, foi tamén para sorpresa miña. Levaba moitos anos traballando xa en Galicia e para o xornal, eh, pero un día, pois, ademais foi curioso, non, porque ademais fíxome moita gracia a explicación de por que se me asignaba a min ese traballo, non. E era cando estábamos no ano 2013, había unha gran movemento dentro do Mediterráneo no tema este de migración en pateras que hai dende as costas de Libia cara a Europa, non? E entón, pois o xefe de fotografía, que foi o que me deu esa primeira oportunidade e sempre lle estarei agradecido, díxome si quería embarcarme no barco Aquarius, que é un barco que estaba operado por SOS Mediterráneo e que pertencía a MSF, a Médicos Sin Ujú. Fronteiras, non? E que estaba na zona de rescate desta emigración, non? E entón, eu lle dixen, porque sorprendeume, non, isto de que sempre estou facendo fotos en Galicia e Mm, que me dixeran si quería ir al Mediterráneo a fotografiar isto que eu tiña visto fotos de grandes compañeiros tomando mm. e de repente pois tiña como a oportunidade de facelo eu, non? E a min pareceume fantástico e Claro. me puxen nervioso, me acordo, en plan, cando falei ca miña parella de Isto decir cando foi? Non foi hai tanto. 2013, no 2013. Bueno, es 2013 que foi. pasa o tempo Sí, xa volando, sí. Sí, pasa sí, o sí. tempo, Como pasa o me tempo. lembro, digo, non foi hai Sí, tanto, pero pasa pero o tempo, sí, pasa o claro. tempo. Sí, eu ás veces teño o Claro, pensamento de que foi fai nada, pero sí, nada, foi sí, sí. 2013, xa pasaron uns Nada, aniños, xa non? 10 anos, pois. E coincidía ca chegada da extrema dereita ao poder. Salvini chegaba ao Mm, poder e a cobertura iba a ser unha cobertura normal, pero decíamos que tiñamos que estar polo que podera acontecer, claro. non? E o fixen xunto a unha grande que tamén tuve moi boa sorte porque fun cunha xornalista moi experimentada que é Nayara Galarraga e que foi ela quen dixo temos que estar en el Mediterráneo en ese momento que chega a extrema dereita ao poder, que vai a ser unha das cousas nas que Ya. vai a facer fincapé de por que se rescata esta xente no Mediterráneo, porque hai barcos de ONGs que están salvando a vida a estas persoas e permitindo que cheguen a Europa, este discurso tan duro da Sí. extrema dereita, non? E entón, alá nos embarcamos e a explicación que me deu o xefe, porque dixen eu, por que a mí, non? Que non tiña experiencias previas a ir Mm, e parecíame como unha cobertura moi importante, non? mm. E me dixo, tú estás moi afeito aos barcos, os galegos estades moi afeito aos barcos. E ademais acórdome que dixo unha cousa, dice, non vou a mandar aquí un compañeiro de Madrid que o máis cerca do mar que estuvo foi nas barcas do Retiro. Acórdome desta frase, non? A mí fixome moita gracia como dicindo, van a ser moitos días no mar, que o Claro. foron, porque estivemos embarcados máis de 2 semanas sin tocar. Máis do esperado, ¿no? Máis do esperado, sí. Claro, Máis do esperado por como pasou, por como porque pasou. o olfato de Nayara Ujú, efectivamente situounos no medio do centro da información, non? total. E aquel barco que estaba facendo un rescate máis Ujú, entre todos os que se van acontecendo, se fixo foco informativo a total. nivel europeo do que estaba acontecendo. E a sorte, para min, pois que era o único fotógrafo a bordo. Era o único fotógrafo que estaba dentro do barco donde estaba sucedendo aquela
gran noticia que todo o mundo quería Iso sí quería que non o saber. sabía, ia preguntarche como era, non, traballar en equipo con outros fotógrafos cando hai tan pouco espazo Ujú. realmente, non, e hai algo moi claro que está pasando, pero eras o único. O único fotógrafo a bordo. Estaba os barcos estes soen levar un servicio de prensa para dar publicidade ao que están facendo, e este barco en concreto tiña catro plazas, non? Para, pois, 4 camarotes, porque teñen uns aforos, hai Claro, unhas normativas, e íbamos 4 personas subidas no barco, e había xente que preguntaba: "Pero como estás aí? Como chegaste?". Non, non cheguei, é que estaba antes de claro, que sucedera a noticia, de que claro. explotara esta noticia de que Salvini non deixaba entrar este barco en Italia e, por Mm, tanto, había un barco con máis de 200 persoas a la deriva sin que ninguén ofrecera un porto en sí, donde poñer, no? Ademais, o propio feito de que Salvini pudera cortar este acceso, pois fixo como un efecto chamada en aqueles días, mm, e a xente que quería intentar cruzar o veía como a última esperanza antes de que a extrema dereita cortara mm, todo tipo de acceso hacia Europa, non? Entón, de algún xeito, o barco aqueles días foron días de rescates moi intensos. claro, Que pasaba? Que nós saíramos antes, Nayara e eu, claro. éramos un equipo que saíra. Había tamén unha compañía de Radio Nacional e outra periodista de Euronews a bordo, non? Pero ningunha das dúas Era facían material gráfico, non? Era televisión e radio, non? Entón, o único xornal que había que levara un fotógrafo era eu. mm, Por tanto, as miñas imaxes tomaron unha claro. importancia maior, porque eran as únicas imaxes que había do que estaba acontecendo e do que se estaba falando en todos os medios de comunicación. Se foi o meu bautizo, que non foi Non, mal bautizo no traballo internacional, e creo que esa cobertura saiu moi ben. mm, Recibín tamén algún premio por algunha imaxe tomada durante esa mm. cobertura, e Son a partir imaxes de aí moi impresionantes, a verdade. sí, foi moi intenso, e eu propiamente vinme na cobertura deso, vinme ás veces sobrepasado, e iso que xa levaba 10 anos Mm, de fotógrafo traballando en mm, medios de comunicación, xa tiña unha certa experiencia mm, na cobertura. Por iso digo que comentaba antes, non? De que ás veces é importante primeiro formarse ben, ganar experiencia e despois enfrentarte a este tipo de coberturas, pero neste caso, pois, bueno, saqueina adiante e mm. saqueina ben, e a partir de aí, pois, creo que xa a miña carreira como fotógrafo máis aló do Padornelo, pois consolidouse. Ujú. Como foi emocionalmente esa cobertura? Porque supoño que nalgúns casos, aínda que entendo que o tes que ter entrenado de algún xeito, non? Ujú. Separarse un pouquiño do que está pasando, non? Que non che afecte tanto como para non poder realizar o teu traballo. Esa cobertura en concreto foi especial. Unha, porque era o único fotógrafo a bordo, entón como que tiña eu unha certa Responsabilidade. relaxación na toma de imaxes, porque non Ah, había unha competencia directa e a ver quen sí. de envío, de tal, non? Podía tomalo con máis calma, non? Porque Mm, as imaxes que eu non sacaba do barco, pois simplemente non non chegaban, che non? E claro. entón podía tomalo con máis calma, non tiña que traballar cunha presión de breaking news absoluta, aínda que tiñamos plazos e tiñamos que entregar as imaxes, e a cobertura pois no Mediterráneo é complexa, non? Había días de temporal que é moi complexo a conexión satelital para enviar as imaxes e demais, non? Entón, era complexo, pero nesa cobertura en concreto deuse unha característica que é moi rara, que é que tiñamos tempo de convivir Claro, cos protagonistas da historia, claro, porque estábamos metidos nun barco, e entón, cando non estaba facendo fotos, estábamos falando con eles, non? E claro. podemos empatizar moitísimo máis, non? E eu fíxome achegarme moitísimo máis hacia a súa realidade, non? Porque fíxome amigo desta xente. Tes algunha liña vermella á hora de tomar a foto ou é quizáis despois? Tomas a foto e despois decides? Bueno, a a toma de imaxes en si mesmo nunca é delictivo, non? É dicir, o problema é a difusión desas imaxes, non? Entonces, no momento da toma, o mellor, nos permitimos máis liberdade sempre con términos, de educación, non? Pero podemos tomar as imaxes, non? O problema vén despois na edición, non, desas imaxes. Si que co tempo, ca experiencia,
pois xa non tomas imaxes que sepas que non teñen publicación porque non ten sentido Mm, gastar recursos e enerxía en imaxes que sabes que non son publicables, pero sí, tes que ver un pouquiño hasta onde chegas, como fotógrafos, como fotoxornalistas, temos que ter un propio código deontolóxico, no momento que estamos traballando, non? E despois, tamén os medios de comunicación teñen esos códigos hai fotografías que se poden publicar e outras fotografías pois que según os propios fotógrafos e os propios medios de comunicación pois non se fan, non? Eu penso que sempre, digo que nunca se publicará unha foto que eu non quero, ajá, porque si esa foto eu non quero que se publique, simplemente non a fago e con non claro. facela xa nunca se publicará unha foto que eu non quero, non? Tes que ter e aquí tamén, ven este problema de experiencia, non? De que ao principio, pois, non tratas ou non tes esa experiencia previa de traballar con xente que che vai dando día a día, de moitos temas que vas cubrindo e de como esos como ese traballo que tú fas moitas veces cambia e condiciona as persoas que tú estás retratando, non? E entonces todo eso cada vez faste máis consciente e, por tanto, axúdache a traballar dunha maneira máis eficiente e dunha maneira, creo que, máis honesta na hora de fotografiar. Esas liñas vermellas teñen que estar, a liberdade de prensa é algo recoñecido por todos, Mm, pero a ética tamén ten que estar presente no noso traballo. ujú. Eu vin que non sei se era Twitter ou xa era X, Ujú. que puxeches unha frase que era algo tipo que se non estás molestando, non estás a facer ben o teu traballo, non? Sí, Era bueno, nun contexto claro, particular. isto ten máis que ver con moitas veces co tema político, non? Entón, moitas veces, a política, o sea, a prensa, os medios de comunicación, pois se dice que ese cuarto poder de control da política e demais, non? Entonces, moitas veces, se o teu traballo está, de algún xeito, sendo, pois moi, gris neste caso, que falábamos antes, non? Sí. Pois informativamente pois non crea ese debate e esa controversia sobre a información que estás cubrindo, non? Entonces, aí si ás veces, pois, sin trasvasar liñas, pero si sendo, pois, esa picardía, sendo un pouco, afiando un pouco a túa fotografía, non? Poñendo o foco onde tú queres, remarcar algo para que esa imaxe, pois, teña certa trascendencia. Pero, bueno, moitas veces que fixen este tipo de imaxes, pois, non sei, e incluso os propios protagonistas, pois, me dicen que, pois, que lles arrancou un sorriso, que lles Preciso causou. saber se Albert Rivera se che dixo algo desa foto que fixeches que está el cunha gaivota enriba. Pois non, porque nunca tuve trato directamente con el, en Galicia nunca tiveron demasiada implantación o seu partido, entón non tuve moito trato cos órganos e ca xente que levaba o partido aquí en Galicia e nunca me chegou nada, non? Pero sí que hubo moita repercusión en redes, porque era un gag gráfico, no, sobre unha realidade política que estaba acontecendo, porque para poñelo en contexto, pois era ese momento no que Albert Rivera decidiu pactar solo co Partido Popular que eu trasladaba a través desa imaxe da marca do partido que é a gaivota, non? Entón xuntei esas dúas imaxes, non? E sí que tuvo moita repercusión porque estaba de algún xeito con dúas imaxes xuntando unha narración sobre a política actual en aquel momento, E non? certo Entón foi. paralelismo case con los pájaros, non? Cos paxaros Sí, a de posición, Hitchcock claro, a tamén. posición de tal, bueno, pois forma todo un pouco parte, non, de ese discurso, non? Entón esas imaxes, si a veces non sei se lle molestou a Alberto ou non, do descoñezo, pero esas imaxes, pois digamos que son as que imprimen carácter ao teu traballo e a que ás veces fai destacar o teu traballo entre outras moitas fotografías que vemos, claro. Tamén para iso a importancia de estar o día, non? Sí, é fundamental. Eu aquí sempre digo que é fundamental os fotoxornalistas que somos como un
un grupo moi específico dentro da fotografía. Non somos simples fotógrafos, non? Somos no epígrafe legal nos consideran redactores gráficos, non? E como redactores que somos, temos que traballar con información, con fotografía, sí, pero con información. Entón, para min, os fotoxornalistas temos que estar ben informados e temos que saber que está acontecendo para poder, como comentamos antes, pois decidir hacia onde observar, hacia onde fotografiar e que información queremos trasladar a través das nosas fotografías, non? Porque as nosas fotografías non teñen que simplemente ser bonitas e que tamén, non? Porque Mm. tamén é parte do noso traballo, non? E amables, e ben compostas e ben resoltas, sino que teñen que informar. Se unha fotografía non informa, non é fotoxornalismo. Ujú. Isto que falábamos antes que dicías, non, de que se molestas, se che din que estás a molestar e que estás a facer ben o teu traballo, non sei se tiña que ver, ou non, no contexto da traxedia do Alvia, non? Creo que había algúns traballadores que vos dicían que saía que Sí, a ver, cando chegas a unha situación como pudo ser o accidente do Alvia, é algo moi complexo, non? Porque estás traballando con víctimas, non? E tamén que a identidade desas víctimas que a veces mm, no comezo, pois os propios familiares descoñecen, non? Entón, mm, eu entendo que pode ser moi duro atoparse a imaxen dun familiar falecido cando aínda non sabes claro. nin tan sequera que faleceu, non? Entón, aí están esas liñas vermellas cas que traballamos, pero é importante facelo con moito respeto, non? Os fotógrafos, e aquí fago unha gran chamada pola miña profesión, non somos persoas que facemos fotos sin ton nin son, sabemos facer o noso traballo, igual que as persoas que estaban ali facendo pois temas de rescates, Ujú, saben de rescates, as persoas que están poñendo orden, os corpos de seguridade saben como se debe organizar a seguridade en un accidente como este, pois os fotógrafos de prensa mm, creo que somos as persoas máis cualificadas para tomar fotografías alí, moitísimo máis que calquer persoa que apareceu por ali que mm. simplemente se encontrou o accidente, non? Lastimosamente, probablemente as imaxes máis duras que vin do Albia foron tomadas por persoas Por anónimas teléfonos que con móviles. teléfonos móviles e que nunca se plantearon que es lo que se pode fotografiar e o que non, Ujú, e por tanto tomaron esas fotos e as redes sociales as amplificaron, non? Non tanto os fotoxornalistas, porque xa traballamos con eso, xa estivemos en outras situaciones non tan duras como Albia, non? Porque foi mm, unha das situacións que aquí en Galicia máis duras nos tocou en canto a perda de vidas nos tocou traballar, pero todos os fotógrafos que estábamos ali xa tiñamos traballado en situaciones complexas e, por tanto, somos as persoas que creo que mellor podemos facer ese traballo, non? Despois chega un momento que é importante que xa cando os corpos de seguridade pois acordonan un pouco a zona e delimitan que persoas e que non persoas ujú, e por tanto xa se delimita unha zona de acceso á prensa e xa temos que respetar ese orden, non? mm. Pero fundamentalmente cando chegamos a unha traxedia non se me ocurre que a responsabilidade gráfica dese evento recaia en unha persoa que non sea un fotoxornalista como a persoa que mellor traslade esa información, porque eu lembro de cando cheguei ali, non, e me encontrei todo aquelo. Mm, Eh, a miña opción, como eu voltaría a poñer o meu nome debaixo de todas as fotografías ujú, que podades atopar en internet tomadas nesa traxedia. Por que? Porque escapei dese sensacionalismo, desas imaxes duras, no? Tiña, de algún xeito, dice, se ven cadáveres en tus fotos. É que había cadáveres, isto temos que contalo. mm. Pero Pero, non se pero sin, recoñece a ningún sin cadáver. recoñecer a ninguna persona, intentando que nunca sexan primeiros planos desas persoas que se podan ser recoñecidas. Quero dicir, teño un certo bagaxe suficiente como para entender que é o que se pode. E se en algunha fotografía, no momento da edición, vexo un exceso pola miña parte,
esa fotografía non é distribuída, non é isto que falábamos antes da segunda liña de edición, é dicir, a tomeina, pero esa foto non vai a ningún lado, non? E Ujú, entón, e por tanto, pois a destruímos, non? ujú. Tomaches alí unha das fotos tamén máis importantes, quizáis, da túa carreira, Sí, a do maquinista falando por teléfono. sí, é unha foto miña que sigue tendo moita trascendencia porque, tomeina de forma casual, tamén teño que dicilo, Cando tomei esa imaxe non sabía Non que era o sabías. maquinista, non? Estaba, pois, fotografiando feridos que estaban saíndo, Ujú, porque me parecía tamén interesante, humanizar a traxedia a través dos supervivintes, non? mm. E entonces estaba intentando, porque esa foto, pois unha foto dun herido sempre é moito máis amable para a opinión pública que a dun falecido, non? Entonces aí sí que podemos traballar cos rostros, non? Entonces, em, tomei esa imaxen que no momento non sabía quen era, simplemente vi unha persona ensangrentada falando por teléfono que eu entendín pois que estaba avisando os seus familiares para do acontecido, non? Mm. E tomei esa foto, non? O despois aí foron as propias redes que unha vez que se publicou a foto no medio de comunicación, pois nos indicaron que era José Garzón o maquinista do Albia, non? Foi E despois entón, de ter de publicada tela cando publicada, soubeches sí, que era que foi publicada inicialmente no país como un ferido era atendido acompañado por un axente. por un axente da autoridade tras o accidente do Albia, non? Entón, alguén en comentarios da imaxe puxo: "É o maquinista". E como E foi ese momento? e Porque e a imaxe, eu aí non me enterei, o sea, foi cousa na xa, redacción central do xornal pois que, claro, a imaxe tomou unha relevancia maior e sobre todo porque despois as pesquisas da información pois se centraron mm, esta en persoa. que en esta persoa, en como estaba falando por teléfono, non si falaba, si Ujú, debía, si non debía falar por teléfono. xa. Incluso a foto foi requerida xudicialmente porque se falaba Guau. de si era el terminal del, si no era, si lo perdiera, si era su teléfono personal e entón a fotografía era requerida porque era unha proba gráfica de ese dispositivo que descoñezo si era ou non era ou si era un teléfono que he prestado, pero no seu momento a requeriron xudicialmente para analizar a imaxe, E sí. como viviches iso? Porque Bueno, pois o que comentaba antes igual, son imaxes e cousas que fotografiamos a xente que estamos mm. aí e que forma parte do noso traballo, documentar a realidade. E como é que unha foto se che faga viral? Bueno, pois claro, tú unha vez que soltas unha imaxe na internet, no público, perdes o control sobre esa imaxe, non? Entonces, hai imaxes que se volven virales e, bueno, pues tú observas como un Como espectador, ¿no? un Estás espectador máis na non es. butaca, sí, estás Claro. na butaca e observas o que pasa ca túa imaxe, non? Probablemente a foto máis viral que teña é unha foto que lle tomei en aquel momento que era o presidente do goberno a Mariano Rajoy un día pasando por facendo unha ruta na zona de Pontevedra, non? Esta famosa ruta da Pedra da Auga que está en Pontevedra, non? Sí. El facendo, era un día chuvioso e el salía pois facendo Con a camiñar estas rápido. É camiñatas, túa esa esa foto? Pois camiñata sí, esa non a sí. sabía. Iba facendo a súa camiñata andando, non? Ah, E hubo un momento no que me mirou así de esguello, non? E me mirou e chovía, iba co chubasquero e esa foto foi publicada. E ao rato esa foto pois viralizouse porque foi transformada en memes completos, no? É dicir, a foto pois eu teño claro. gardado nunha carpeta 40 ou 50 montaxes distintos que fixeron as redes sociais no seu momento con esa imaxe, non? A cada unha versión que veía distinta da miña imaxe, pois me ría máis, non? Aí perdes o control, non? Si Claro. que realmente a imaxe, ao mellor me dices ti non sabía que esa imaxe era túa, Non, non? Porque aí xa perdes incluso a autoría un pouco, claro, non? Porque é sí. unha parte da imaxe que collen e que modifican, que os tuiteros en ese momento empezan a darlle, non? E entonces, bueno, pues observo dende a butaca dicindo que está pasando A que liei. con mi foto. Sí que creo que orixinalmente nunha
estaba eu citado como usuario na rede social e me chegou unha advertencia que decía que o meu usuario era trending topic, que foi a única vez na miña vida que me pasou, non? Ala, Que tal, que falaba ca miña parella, non? que Que medo, decía A min que decía, bueno, xa podo quedar xa tranquilo, xa pues foi un sí. trending topic un momento, non? E non por algo malo, Por porque unhas ti non horiñas foi un fixeches trending nada. topic, non? Vale, Era porque estaba mencionado o meu claro. usuario ou fixeron un hashtag un cancelo Mm. do meu nome bueno, e aparecía en isto que pon tendencias, ¿no? Tendencias. Das redes sociales, non? Pero sí, o ves como, bueno, tú soltas algo, déixalo E aí e nunca despois sabes, nunca sabes ademais, o que vai a pasar con porque el, sí. ás veces a cousa máis inesperada Sí. faise Sí, esta faise foto viral. era unha cobertura del presidente del gobierno que iba a facer unha andaina, non? Claro. E chovía moito e a maior parte dos fotógrafos no, creo que tivera unha andaina o día anterior e entón a maior parte dos medios de comunicación xa foran o día anterior, pero eu non pudera ir e non tiña esa imaxe, e entón fun a andaina do segundo día e o segundo día deu moito mellor foto, pois porque chovía, porque estaba todo menos preparado de cara aos medios de Claro, igual non comunicación e tal, agardaba non tanto. agardaban ali e, Claro, bueno, pasou. De feito, eu lembro que os escoltas me dixeron que estaba perdendo o tempo, en plan, non vai a vir. E eu pensaba, bueno, e se non vai a vir, porque estades vos aquí, non? exacto. E me decían, no, bueno, porque temos que de tal, e entonces dixen, bueno, me vou agardar, non? E foi unha aposta miña e estaba eu solo e pasou por ali. Ademais pasou como un pouco que quería pasar desapercibido É que para que o tamén eso fotógrafo eso non o sí que se vira nota na foto un pouco. entonces foi eso, cando lanzou esa Esa mira. imaxe de esguello e A se verdade é que viralizou. Rajoy sempre deu boas fotos. Sí, como fotoxornalistas temos, isto que falábamos antes de política, temos varios políticos que dá gusto ir a traballar con eles porque son xente pois bueno, teñen unha presencia especial Agradecida, unha presenza e agradecida. que son peculiares e, por Sí. tanto, un fotógrafo de prensa pois lle dá xogo para traballar e, sobre todo, tamén políticos que pisan moito a rúa, que están en moitos contextos que é moito máis agradecido para nós traballar que dentro de un salón e moqueta, ¿no? Claro. Que é moito máis Sí, complexo que nunha traballalo. rolda de Ujú, prensa ou exactamente. e cales son eses políticos máis agradecidos graficamente? Home, Quero pois nomes. sí, a ver, está claro que hai políticos que teñen ese halo especial, non? A nivel gráfico, me refiro, porque polas súas formas, non? Eu cheguei un pouco tarde a cobertura de actos con Fraga, non? Pero aínda así, pois teño recordo algunhas imaxes moi impactantes, non? Que nos ten dado. Fraga era un monstro visual, non? A súa Vale. simple presencia, a súa forma de estar, a súa forma de moverse, a súa forma de interactuar incluso cos fotógrafos, pois o fai que botáramos moito en falta cando se retirou da política activa, non? E Mariano Rajoy tamén tiña con esta imaxe en que falábamos, ese tipo de imaxes, pois son persoas que danche. Na actualidade poderíache mencionar o alcalde de Ourense, non? Jácome, pois tamén unha persona que moi agradecida para os fotógrafos, que nos temos casi que agradecerlle esas formas peculiares, esa salir desa zona gris, no? A nivel fotográfico para que xa o noso traballo poda evolucionar ca súa imaxe, non? Hai grandes políticos que cando se retiran, pois os fotoperiodistas falamos entre nós, no, por No, favor, se nos va o millor non é o discurso político máis claro, vouno acertado, votar só nin por é iso. o nin é, pero nós non buscamos eso, nós Claro. buscamos esa potencialidade gráfica que nos dan estas que para min son moito deles son personaxes, non? Claro. Son esas personaxes que se comportan diante dos nosos obxectivos, pois moitas veces sin eses filtros, non? Son xente moi natural que se mostra tal como é
que nos dan materia prima para conseguir grandes instantáneas. Malia ter moita xente ao redor de comunicación que supoño que está intentando controlar iso. Sí, a xente de comunicación moitas veces o seu traballo é que nós non podamos acceder a ese tipo de imaxes. Por eso, cando te atopas con personaxes que así o fan é porque moitas veces pois non responden a ese control, no, que fan os gabinetes sobre a imaxe, porque son xente pois moi auténtica, no? Mm. Nós o que buscamos é a autenticidade nas persoas que retratamos. Entón, pois son personas que sabes que podes chegar a un sitio tú, cando Xosé Manuel Beiras se retirou tamén da política activa no hemiciclo galego, pois sabíamos que perdíamos un activo dentro da Home, Cámara Galega, non? que sí. Porque bueno, pois porque é esa personaxe que pode coller un zapato Sí, e golpear claro, sobre o está atril, non? é Entón eso, histórico, claro. claro, esa toda esa todos esos feitos crean que a nós estemos moito máis atentos porque pode surxir unha imaxe en algún momento, non? Entón, nós cando algún político destes pois se retira, os fotoxornalistas choramos a súa ausencia. Tal como contas, non parece tan diferente ese tipo de fotografía doutro tipo de coberturas, non? Pero realmente sí que o é, ou non? Sí, sí que é, traballar sobre moqueta, como lle chamo Claro. eu, é moi distinto, non? Pero que traballar sobre situaciones un pouco máis duras, non? Socialmente. Pero o traballo é o mesmo, é con unha imaxen intentar contar o máximo posible, non? Moitas veces eu me teño atopado con varios xefes na miña trayectoria, non? Que comentan e dicen que non quieren que les expliques la foto, que teñen que velo na imaxen. Si tú lle tes que explicar é que a foto non está falando por si mesma, non? E entonces eso é fundamental. Unha das persoas que máis influíron no meu traballo a nivel fotoxornalístico, o que sempre estarei agradecido por todo o que me ensinou é Anxo Iglesias, que foi o meu primeiro xefe e a persona que me fichou para traballar no diario actual, en El País, non? Onde traballo agora mesmo. E foi unha persona que me marcou, porque eu xa viña de traballar moitos anos en outros medios de comunicación, na Voz de Galicia, no Faro de Vigo, na Xencia F, fixen tamén traballos para el diario El ABC, tiña xa como un certo recorrido un montón de medios, non? Pero cando tuve a oportunidade de traballar en el diario El País, este xefe, Anxo Iglesias, pois realmente desbaratou un pouco todo o que eu levaba facendo durante moito tempo para remarcar xustamente isto que estamos falando, non? A información dentro das fotos, non? Que é o que queres contar ca imaxe, non? Donde está a información? Donde podemos encontrar ese gag gráfico, esa imaxe en que millor resuma o que nós queremos contar? Donde está el titular de la foto, non? Que a foto teña un titular sin haber ningunha soa letra escrita, non? E entón, Anxo marcou en min e imprimiume moito isto, no? E me fixo ver moitas cousas que hasta aquel momento pois non as tiña tan claras, non? Que non chegaran a min tan nítidamente para entender que era moi importante, non? Porque eu ainda lembro como lle ensinaba algunha foto e se facía un silencio, porque el a miraba e me miraba a min como dicindo que me estás contando con esta foto, non? E se despois eu o que lle transmitía era que ele entendía Ujú. desa imaxen, pois a imaxen funcionaba, e se non trataba de explicarme que era o que non estaba funcionando nesa imaxen. Por eso estareille sempre agradecido, porque para min hai un antes e un despois no meu traballo, haber pasado polas mans de Anxo, que me ensinou o mellor fotoxornalismo. Que de algún xeito parecía como que o facías de xeito instintivo antes, pero a partir de aí como que xa tiñas un pouco iso tamén
a hora de tomar a foto, non Sí, tanto instinto, eu senón entendo que antes era racionalizalo. algo máis natural e tamén entendo que por eso, pois, se me brindou a oportunidade de entrar a traballar no xornal, non? E Anxo me brindou esta oportunidade de que vería que había cousas en min que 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 trataban sobre que entraban dentro desto que estamos comentando, pero é un tipo, moi exixente co seu traballo e que el pensaba que se podía mellorar, non? Me decía que tiña capacidade que tiña espazo para mellorar e que quería que dera o mellor de min, non? E isto é tan así que sempre me fixo non conformarme ca imaxen e sempre intentar buscar unha mellor imaxen, a mellor imaxen que podemos trasladar ao lector para informar do que estamos contando. E isto é tan así que aínda a día de hoxe que Anxo xa non traballa, xa deixou activamente a fotografía, pero sigue sendo un lector activo do xornal e aínda de vez en cando Es que mándame algunha mensaxe comentando esta fotografía ou esta non, ou isto por aquí sí, ou isto é o que a él lle gustaría que lle houbera entregado en algún momento ou non, e sigue aí fiscalizando de algún xeito o meu traballo, cousa que lle agradezo, porque ujú. en realidade o sinto como un pai fotográfico dentro da Ujú, miña profesión. ujú. E dos teus compañeiros, supoño que tamén ver o traballo dos demais compañeiros inspira de algún xeito. Hai algún que Sí, como comentaba antes, eu son un fotógrafo moi autodidacta en canto a que nunca pasei por unha escola reglada de fotografía para a obtención dun título que me acredite como fotógrafo, entón a maior parte do meu traballo indudablemente aprendino dos meus compañeiros, que foron e que son moitos os compañeiros que me acompañaron en estos máis de 20 anos que levo traballando de fotógrafo, non? E entón, pois, podríache decir moitos nomes, dende os primeiros fotógrafos que tuven ao meu lado cando empezaba nesto, non? Xa mencionei a Miguel Muñiz, que é un fotógrafo que empezou comigo en pequenas exposicións e que despois me axudou a introducirme neste mundo laboral do fotoxornalismo, pero despois tamén pasei por compañeiros da Voz de Galicia en varias delegacións, estuven traballando na delegación de Lugo, na delegación de Santiago, na delegación do Barbanza, e sempre con distintos compañeiros dos que me fun nutrindo e aprendendo deles, non? Cada vez con tareas de máis importancia na cobertura e fun collendo máis experiencia, non? Tamén me gustaría nombrar a Andrés Fraga, que foi un fotógrafo e é un fotógrafo que agora tamén marcou, foise hacia o eido da formación e é profesor de fotografía na Universidade de Vigo, pero que foi compañeiro meu durante moito tempo na Voz de Galicia, neste caso no xornal El País, e que xuntos, pois, baixo a supervisión de Anxo Iglesias, fixemos un grande recorrido no noso traballo, tanto formativo como na evolución de todo ese traballo que fixemos en medios de comunicación. Teño que estar agradecido a todos eles, eles saben quenes son, todos os fotógrafos que me foron acompañando no camiño, ahora con este reconocimento que se me fixo, pois moitos deles pois volvín a escribir e a falar, e unha das respostas, que as felicitacións, era que eles forman parte deste premio, porque en certo modo foron, cada un deles foi un pequeno maestro para min. algunha vez tiveches medo nunha cobertura? Ui, Vexo que tamén fixeches, unhas fotografías tamén moi impresionantes en diversos incendios, por si, exemplo. ibache decir que a cámara nos dá unha falsa protección, penso eu.
da realidade, non? Porque como que estamos vendo polo visor o que está pasando e nos centramos en captar esa imaxe, non? E entonces ás veces descuidamos un pouco a nosa propia seguridade, non? Pero co tempo eu penso que que é algo que os fotógrafos pouco a pouco vamos valorando tamén a nosa propia seguridade nos sitios. Creo que nunca pasei medo como tal, pero non porque non o tiña que ter pasado, sino por propia inconsciencia da situación. Ahora creo que son máis consciente nas coberturas, non? Como enfrento hoxe en día a cobertura dun incendio, que é algo que tamén emocionalmente é moi Mm, intenso porque é algo que nos atañe como galegos a todos, no? mm, Ves que se está destruindo o monte galego, que é algo importante para toda a sociedade galega, non? Por tanto, emocionalmente faiche sentir dunha maneira especial ese tipo de coberturas, non? Intentas entregalo todo, non? Dar as mellores imaxes que podes dos incendios, non? Pero bueno, creo que son máis consciente dos riscos que os fotógrafos tomamos para tomar esas imaxes por tanto tentamos ou eu polo menos tento ser máis cuidadoso, non? Eu así que algunha vez pois me teñen pois berrado, no, o meu entorno familiar algunha vez porque ven algunha foto e lle digo eu: "Mira, aquí se ve el bombero apagando la llama", y entonces te dicen: "Claro, y tú estabas por delante de la llama y el bombero. claro, ¿Te parece el sitio para estar?". Y yo digo: "Para tomar la foto me parece un sitio fantástico", ¿no? claro. Pero o mellor a nivel de seguridade túa, pois estás tomando máis riscos incluso que as persoas que están tomando facendo o traballo de distinción, ¿no? Pero bueno, co tempo tamén aprendes a medir esos riscos, que tamén é moi importante por isto que decía antes de facer coberturas en sitios distintos no exterior, porque tes unhas tablas para saber medir donde e donde non, e ademais, sobre todo, cando merece a pena tomar esa foto e cando non. Ningunha imaxe merece a lesión dun fotógrafo, Mm, ningunha. ujú. Tes como medo ás veces a posteriori, non? Cando ves a foto dis: "Onde estaba eu metido para facer iso", non? Eso pasa moito en coberturas internacionais, no? Que cando voltas e xa baixa un pouco ese nivel de adrenalina Claro. do tipo de cobertura e ves donde estiveches fotografiando ou en que contexto estiveches fotografiando, non? Pero incluso en cargas policiales, en revueltas, en todo este tipo de historias, un pouco daste conta dos riscos que asumiches, non? E, por tanto, toda esa experiencia, canto máis bagaje tes dentro de ese tipo de coberturas, pois faiche de algún xeito saber enfrentarte mellor a esas situacións, non? En saber valorar os riscos que estás tomando. Ujú. Facedes vos un pouco adictos a esa adrenalina? Bueno, eu no meu caso, como compaxino traballos máis intensos con estas fotografías de moqueta que Mm, falábamos, pois é como un sube e baixa, non? Pero sí que ten un certo compoñente de adrenalina. De feito, compañeiros meus de profesión bueno, que están máis metidos na cobertura destas grandes sucesos que están como moi afeitos a vivir en esa tensión, sí que teño a sensación cando falas con eles que non saben vivir sin esa adrenalina. A mí non me pasa porque, bueno, esa adrenalina é un pouco dosificada, non? É dicir, un día estás facendo unha cobertura, digamos, máis intensa, como pode ser un incendio, e o día seguinte, pois tes que fotografiar a unha personaxe da cultura en un hotel do ujú. centro da cidade, non? Entón,
pois esa adrenalina sube e baixa constantemente e entón é moito máis fácil de xestionar. Supoño que o día que realmente non teña ganas de ir a un tipo destas de coberturas máis intensas, pois cando se me propoña direi que non e deixarei de facelos. De feito, é algo bastante natural en que os fotógrafos, a medida que van ganando pois idade na profesión, pois deixan de facer ese tipo de coberturas e se quedan nunha zona de confort moito Pero máis, aínda és novo, non? bueno, xa fun máis. Pero sí, de momento estou aberto a todo tipo de coberturas. O extremo oposto, supoño, foi cando fuches fotógrafo da Xunta. Sí, tuve unha época que fun fotógrafo institucional, non, que traballei para o goberno da Xunta de Galicia e era moito máis calmado no momento de fotografiar. Traballei nunha época interesante para o goberno, intentando documentar aquelo que pasaba, pero esta fotografía institucional ten uns corsés moi estrictos, ¿no? E a min aqueles corsés chegaron a agobiarme, ata tal punto que pensaba que moitas veces cando estaba facendo ese traballo onde estaba a porta de saída, que estaba como constantemente intentando ver cal eran as opcións que tiña para darlle continuidade a ese outro tipo de traballo que fago agora que me gusta máis, non? No momento que puden deixar ese tipo de fotografía, pois o deixei en contra da opinión da miña nai, que lle parecía un sitio Da moito máis. Dáslle cada disgusto a túa Sí, nai? aí sería un pequeno disgusto, ¿no? Incluso te podría decir que a mi contable, ¿no? É dicir, pero por que facedes isto, no? Porque eu sí que penso que hai unha parte de vocación no que facemos, non? Na miña trayectoria pasáronme algunha vez becarios que estiveron ao meu lado, non? Eu como tutor deles e nos primeiros días se sabe si valen para esta profesión ou non polo interés que mostran porque eu sempre lles decía que si realmente non lles gusta isto que facemos, hai 1000 sitios millores donde traballar. Mm, Non é un sitio donde estea para vivir fácil, cómodo e sin complicarte a vida, non? Porque ademais neste tipo de traballos o teu traballo vale o que vale a túa última foto, díxome unha vez un fotógrafo amigo meu, non? Que non sei se é a frase del ou xa a escoitara, pero sí que creo que isto é moi importante, non? Entón, ten unha exixencia moi alta e hoxe estamos aquí porque vale moito unha foto que tomei na Dana, pero mañá, pois, non vale de nada esa mm, fotografía. Mañá tendrei que seguir tomando outras fotografías importantes para seguir mantendo o meu traballo. E ese nivel de exixencia que temos mm, é moi importante e ten parte vocacional, non? Si non che gusta o fotoxornalismo, si realmente non disfrutas desto que estás facendo, mm. eu recomendaríate que cambiaras a concepción e non te metas a traballar con fotografía nun medio de comunicación. Ujú. Porque ti agora mesmo estás a traballar nun medio de comunicación, pero, por exemplo, os fotógrafos que son freelance, non, que traballan pola súa conta, como monetizan unha foto? Bueno, freelance é unha forma moi bonita de chamar a un autónomo, non? Bueno, pola Sona súa conta, claro, Sí, sí. claro, cando dis a palabra en inglés, os Sí, parece que eufemismos, sí, todo parece queda que queda sí, millor, ¿no? sí, autónomo. Pero, Autónomo xa sí, non soa ben esa xa non opción. sona tan ben e en realidad son autónomos, porque Sí. eu fun autónomo tamén, nesta profesión durante moito tempo, non? Entón, é moi complexo, é aínda moito máis complexo que a miña situación actual, non? Mm, Por qué? Porque non é só facer o teu traballo, facelo ben, producir o teu traballo, senón de que ademais tes que preocuparte por esa parte económica como autónomo que eres, non? claro. Entón tes que convírteste ademais de fotógrafo, pois en empresario, non? Mm, Entón tes que rentabilizar. Moitas veces esas imaxes que o mellor se viralizan ou que de tal, poden molestar a alguén, non? E non son imaxes que o mellor vayan en favor do teu negocio, non?
da túa forma empresarial de traballar, non? Entón é moi complexo, valoro moito os autónomos que fan o seu traballo e é moi complexo. Entendo que aí solo os mellores consiguen sobrevivir. Os que realmente teñen un talento e que realmente teñen, de algún xeito, unha querencia por este tipo de traballo e que lle dedican moito máis do que lle tendrían que dedicar para que todo eso dea frutos. Dicías ao principio que a foto do Alfafar esta do premio Ortega y Gasset non é a túa, foto favorita, a túa mellor foto. Cal é para ti a Non é túa nin mellor foto? a miña, foto favorita da miña trayectoria, nin tan siquiera a foto que máis me gusta de todo o que fixen na Dana, non? Pero sí, non sei, é unha resposta complexa, non? Porque é como os fillos, non? A todas as fotografías lles queres por algo, non? E aquí xa mencionamos moitas fotografías que tiveron para min, máis alá de si me gustan máis ou menos, pero que marcaron a miña trayectoria e que teñen para min unha especial, importancia, non? Porque foron eso, abrindo portas e abríndome espazos, non? Pero bueno, non sei, desas imaxes que se me veñen á cabeza cando ti me fas a pregunta, hai unha que non é unha foto nin que se viralizara, nin que é unha imaxen que ao millor, si poso o meu nome nun buscador aparezca como as primeiras, porque non tuvo, máis importancia, pero que eu lle teño un especial cariño, que é unha foto que tomei no Monte Pindo, nos incendios que asolaran aquela zona, non? E tomei unha foto que a min, non é unha foto estrictamente xornalística, pero que a min gústame moito, non? E é unha foto na que simplemente se ve a como quedou o monte arrasado, non? No seu momento. Creo que me fai especial, emoción porque era unha foto que a min me gustaba moito e que metín no envío das fotos porque me gustaba moito, porque era unha foto na que me sentía moi orgulloso. Pero, pensei que non tiña cabida no mm, no envío aquel informativo, porque había fotos de incendio con moita máis acción, moito máis, impactantes visualmente, non? Pero metina porque unha compañeira xornalista que tamén estaba ao lado miña me dixo: "Que foto máis bonita", non? E eu tamén o pensei e dixen eu: "Verdad?". Sabes, porque me gustaba moito aquela foto, non? E dixen eu: "Sí", e veu que non a enviaba, non? E me dice: "Pero non a vas a enviar?". E dixen eu: "No, non creo que esta foto poda ser publicable", non? E sí, sí que o era porque se publicou e en aquel momento o meu xefe, dixérame en plan: "Oye, cando tengas fotos así avisa para non encontrárnoslas así de sopetón en la pantalla sin e darnos estos sustos con este tipo de imaxes", non? E me fixera ilusión por eso, porque era unha foto que a mí me gustaba e que ao principio non iba a enviar e que despois, daquela, publicara en redes sociales, un alto directivo do xornal, puxera un tuit no que adiantaba a publicación e decía, mañana, non me lembro exactamente como era a frase, pero decía que mañana compren El País, no solo por sus textos y su información, que también, sino por admirar la belleza de la imagen de Óscar Corral. E entonces llegaron moito cariño e moito recordo a esta imaxen que comentaba outra persona en redes que era digna de estar colgada en el Reina Sofía, que a mí me pareceu como fantástico que Ola. dixeran isto dunha imaxen fotográfica, enlazando con esta querencia que teño eu sempre da plasticidade das miñas imaxes. Ujú. Que difícil non buscar como a beleza no horror, non? Tamén ás veces. Ou no Por eso lle triste, na teño por eso tristeza. lle teño especial cariño a esta imaxen, porque es, é horror e beleza, condensado nunha imaxe. Me parece que abre moito a interpretacións da xente, non? E por iso que alguén poda ver, beleza e que poda pensar nesa imaxen, colgada nun museo de algo que é algo tan horroroso como poden ser Ujú, os incendios forestais, me parece que é todo un eloxio sobre a miña fotografía. mm. Eu tento que mostrar a realidade,
da maneira máis realista posible, informativamente, pero sin renegar desa plasticidade e esa beleza que teñen as imaxes. Ujú. E que provocan emocións, porque moitas veces unha soa imaxe pode facerte chorar realmente. A min, en particular, as imaxes dos incendios, tanto as fotografías como o vídeo, é algo que me toca moitísimo, non? Que moitas veces choraba vendo o monte arder. A min me a min me emociona que a xente se emocione cas miñas imaxes, Mm. simplemente eso. E falábamos das redes sociais, notaches moito cambio? Porque ti viviches, pois, ser fotógrafo Ujú. pre-redes Sí. sociais Ujú. e agora Paréceme máis perigoso por eso que pasa de que falábamos da viralidade, claro. de que é máis tes que ser máis comedido. Eu, co tempo aprendín a ser moito máis comedido nas redes sociales, pero eu penso que Sí, todo o mundo, sí, a sí. sociedade en xeral, non? Xa Mm, non acontece isto que acontecía antes que había meteduras de pata tremendas, non? Aprendimos un pouco todos sobre a marcha porque tamén era algo ujú. novo, non? E en canto á fotografía, pois sí que en algún momento tuve algún problema con algunha foto porque no era exactamente lo que decía el pie o de tal o parece que tú quieres decir de tal. E entonces, co tempo aprendín a ser moito máis comedido nas explicacións e nos pés das fotos, ¿no? Ajá. E entonces digo, mira, que falen as imaxes por si solas, ¿no? Xa. Porque a imaxe é real, non ten manipulación digital e entonces como que a opinión do que eu vexo na imaxe ma vou a guardar para min. Pero o pé de foto Sí, pero non o redactas ti, ou sí? no, Non? pero bueno, nos cubrimos a documentación da imaxen Claro. para os medios de comunicación porque a imaxen ten que ir explicada de alguma Mm. maneira. Pero eu aprendín co tempo a ser moi descritivo e unha sintaxe moi básica, é dicir, casi falando como os indios, sabes, que teñen moi pouca interpretación. Claro, Aquí, descripción pura e dura, descripción non? pura e dura da imaxe. Me refiro máis en redes de que tú a fotografía acompañas dun pequeno texto para explicar por qué esa foto Claro. ou por qué das esa foto e entonces os 144 caracteres quedánseme moi grandes xa. Xa, Cada sí. vez intento explicar menos as miñas imaxes, non? Que a imaxe fale por si sola. E crees que o feito de que agora todo o mundo ten un teléfono cunha cámara de alta resolución, crees que agora a xente quítalle máis valor quizáis ao traballo dos fotógrafos, os fotoxornalistas, porque todo o mundo cree que é fotógrafo? Sí, eu creo que sí, que ás veces e por eso temos que facer un gran esforzo os fotoxornalistas e agradezco moito este podcast para explicar que é o traballo dun fotoxornalista e o que facemos, non? Porque de algún xeito a fotografía que sea tan accesible a todo o mundo, pois parece que lle resta valor, non? E non é así polo todo o que estamos explicando, é dicir, é moi importante todo o traballo previo que hai e ademais é que as cámaras de fotos non son as que toman as imaxes. Unha cámara de fotos sin un fotógrafo detrás non Ujú. funciona. A miña cámara sin min non fai fotos. Mm. Quen realmente toma as fotos é o fotógrafo. A ferramenta é ese medio que dota o fotógrafo para realizar imaxes, non? E iso eu creo que ás veces non queda claro pola banalización da imaxe en este gran fluxo constante, esta sobreexposición a imaxes Mm. que estamos expostos, pero bueno, eu creo que a ninguén se lle escapa que cando hai un traballo previo, un fotógrafo detrás das imaxes, pois eso, aínda que eso sea nas redes, se nota o Mm. sea, eu non preciso nunha conta dunha rede social mirar o encabezado se pon se é fotógrafo ou non, Mm. non? O seu traballo dice se eso está tomado por un e todas están tomadas con cámaras de fotos, non? Mm. Unha cámara de fotos é unha ferramenta. Eu teño unha máquina de escribir na miña casa fantástica. A miña nai era profesora de mecanografía e teño unha Olivetti preciosa, pero eso non me convirte en escritor. Xa. Teño unha ferramenta que valdría para escribir libros, Mm. pero non me converte en escritor Bueno, porque me falta esa parte, esa formación para selo. Poderei selo, pero primeiro pero a máquina non me dá esa tamén pasa co de titulación, non? escribir libros, tamén Claro. agora todo o mundo Claro, é entón, poeta. a cámara de fotos, que mercar unha cámara de fotos, eu nos meus comezos, a cámara de fotos foi algo que merquei cando era moi novo,
porque quería facer fotos, pero cando merquei esa cámara, a miña Cantos primeira, anos tiñas? pois tiña non sei se chegaba aos 20 anos cando merquei a miña primeira cámara de fotos, porque merqueina co meu primeiro soldo. Cando empecei de novo traballando en hostelería nocturna, Ah, cando me deron o meu primeiro soldo de camarero, que traballaba daquela mentre estaba completando os meus estudios, pois me fun a Coruña, que daquela había un referente que era unha tenda que había na Coruña que chamaban Foto Artús, e con mi primer sueldo mirei ali os escaparates a ver que cámara me podía comprar, e me comprei unha cámara, pero en aquel momento non era fotógrafo. En aquel momento tiña unha cámara e claro. aspiraba a ser fotógrafo e a formarme para entender e manexar esa cámara de fotos, porque xa che podo dicir que foi proba e error dende o principio, pero dunha maneira porque que eu non entendía. Eu propiamente pensaba que a ferramenta xa me daba o contexto, non, do traballo, pero non, porque descubrín, claro, como estábamos afeitos a estos, como están agora feitos nos móviles, que lle das Claro, un botón e ya sale, sí. non, é todo algo moi automático. Naquela primeira cámara, que me merquei eu totalmente manual, ¿no? Unha cámara de fotógrafo, ¿no? Unha cámara ya con muchos Que pesa, botones, non? con de peso, era Porque unha ademais antes pesaban máis, sí, non? Como pesaban agora. máis. Unha Yasica de metal, ¿no? Unha cámara, unha FM3, creo recordar que era. Esa cámara, tiña un montón Cam de ca botós. cambias o ton de voz e esa Claro. cámara. E entonces eu miraba para ela porque ahora se a collo me parecería pequena incluso Claro. respecto co material que traballamos, ¿no? Pero en aquel momento a mí me parecía que claro, que eu a colgaba aquí do pescozo e ya era un fotógrafo porque levaba unha cámara con moitos botóns. Non sabía nin para que valían, ni Claro. entendía todo o que poñía, ¿no? E entonces eu lle daba o botón e eu disparaba, pero non salía nada, non salía, entregaba os carretes, que era analóxico en aquela época, e cando miraba o resultado aquelo era desastre tras desastre, Eras porque consciente de que era un pouco desastre ou sí, sí? totalmente, porque decía eu teño que comprar un libro e entender que quere Claro. decir todo isto, non? Porque non sabía nada. Os meus comezos en fotografía foron así moi peculiares, en realidade. Ujú. Algo ten que ver o Prestige, non? Para cambiar de rumbo. Sí, o Prestige foi o evento que marcou a miña traxectoria como fotógrafo, e que me levou a entrar no mundo do fotoxornalismo, a convertirme, non en fotógrafo, sino que tampouco quero dicir que fora fotógrafo daquela, porque tiña unha formación moi básica aínda, non? Pero cando aconteceu o do Prestige, eu era fotógrafo. Ou quería ser fotógrafo. E a partir do Prestige tiven claro que non quería ser fotógrafo, quería ser fotoxornalista, Ujú. porque ese evento, me levou, daquela estaba nunha nunha escola facendo, laboratorio de imaxe, ¿no? Que era todo el proceso químico de como traballábamos, toda esa parte, digamos, máis fea da fotografía, que era o traballo no laboratorio, O non? revelado. Aí sí que me formei ben, ¿no? Porque me gustaba moito isto de meterme no laboratorio con este encanto de esta luz vermella inactínica. Iso xa non o fas, No, porque isto hai xa non o facemos. nostálxicos que Sí, sí, siguen pois é facendo. Teño bonito. teño ganas teño de feito ampliadoras na casa e de tal, pero ás veces no trastero teño todo ali montado, ás veces penso en facer espazo un pouco no trastero e volver a montalo, e de feito que agora que meu fillo xa empeza a ter unha idade, para chegar a entender todo eso, pois o mellor algún día aínda nos encerramos e nos metemos ali dentro dese cuarto, non? E en aquela altura que me estaba formando moito con isto, pois estábamos metidos no laboratorio, facíamos, moitas cousas no laboratorio, todo ese proceso químico, non? Ese cheiro a rodinal, esos reveladores rápidos, eso que nos manchábamos e tinxíamos os dedos das más en meter as augas, esa maxia que para min sempre existirá de ver aparecer esa imaxe latente nun papel e ver pouco a pouco como vai aparecendo, non, movendo as cubetas e Sí. demais, aquelo encantábame, pero o Prestige chamou por min, pasaba que en aquel momento eu non entendía como podía estar mirando unha cubeta cando a 40 kilómetros da miña casa estaba acontecendo eso que eu estaba vendo pola tele e en fotografías de outros Claro. xornais, non? E entonces me collín esa cámara que xa tiña
esa cámara manual que en aquel Esa momento primeira cámara? xa sí, con esa primeira cámara. Con esa primeira cámara, pois xa, comecei a ir alí a facer fotos, xa sabía un pouco como funcionaba, xa entendía os botóns, de alguma maneira xa me ensinaran, non? E bueno, no que estaba facendo o laboratorio, que é un pouco o mesmo, pero en proceso inverso, non? Mm. Entón, empecé a facer fotos do Prestige, que me preguntan: "Pero para quen traballabas?". Para ninguén. Eu quería fotografialo, eu quería ir, eu quería e foi como unha boda, foi un flechazo, non? E entonces eu quería casarme con ese mundo porque dime conta de que quería facer fotos alá donde sucedía algo e quería facer fotos para contar o que estaba acontecendo, as cousas que a min me Como interesaban. unha chamada, Sí, case foi case divina. unha chamada e entonces de repente pasou por diante miña os medios de comunicación, que eu nunca pensara traballar en medios de Ah, non? comunicación, non tiña ningún tipo de vinculación. Eu era un fotógrafo e facía fotos do que me interesaba, E pero non. de que facías? Pois facía naquela historia, era un rapaz novo, pois que fotografiaba o que veía e o que lle interesaba e Mm, era un pouco fotografía ventana, non? Un pouco fotografía ventana interior, en canto de que fotografiaba as cousas que a mí me interesaban, claro. o mundo que eu era moi novo, o mundo que eu estaba descubrindo, traballaba de noite, facía fotos de noite, da sociedade pero era nun término máis artístico, máis poético, non tan informativo, Mm. pero cando empecé a facer fotos do Prestige Penso que hai foi un algo cambio. tamén de poético nas túas fotos informativas. Sí, porque hai ese compoñente de fotógrafo, sin renunciar a outra parte. Lembro que no momento que estaba tomando as fotografías no Prestige, eu pensaba máis en imaxes que poderanse pendurar Ujú. nunha parede e expoñer, non? Porque non tiña relación cos medios nin ninguén me iba a comprar esas imaxes, non? Pero claro, hubo aí unha pequena exposición que coñecín a outros fotoperiodistas que tamén estaban ali. Aquí tamén me gustaría mencionar a un compañeiro, a Miguel Muñiz, que é o fotoxornalista actual del diario ABC aquí en Galicia, e fixen unha pequena exposición con el, non? É un fotógrafo, un gran fotógrafo tamén, que tamén ten esa parte e ese gusto pola estética nas súas fotografías, non? E entonces, acórdome que colgamos algunhas desas imaxes en algunha pequena sala de exposición e demais, e fixemos, e a mí me parecía fantástico poder ter as miñas fotos colgadas ao lado de fotoxornalistas xa daquela que estaban traballando e que estaban recibindo premios polo seu Mm. traballo do Prestige e demais, non? Entonces, a partir de aí foi como eh, como conxugo todo isto? Como Claro. conxugo esta idea que teño sobre a fotografía e esta información? Bueno, pois traballando nun medio de comunicación, no? Centrei todos os meus esforzos en acadar un traballo nos medios de comunicación. E así foi. E así foi, comecei na Voz de Galicia, Ujú. eh, xunteime con grandes profesionais dos que aprendín moito, aprendín o oficio, aprendín a todo ese código do que falábamos, que é o que se pode facer, fixen moitos baches, fixen moitas fotos sin importancia en ese momento, pero fas callo na man. Acostumaste a vivir cunha cámara na man e a contar historias, non? Intentar facer de lo máis pequeño lo máis grande, non? E a partir de aí, creo que é fundamental que calquera cousa que fotografíes, sea lo que sea, deixes o corazón e a alma neso no que estás facendo. Ujú. Dice eso de vivir, non, cunha cámara na man, como é o día a día dun fotoxornalista? Porque non sempre estás viaxando, non sempre, non, esas coberturas un pouco máis espectaculares non suceden sempre. Como é un día normal? Sé que hai Pois algún día normal, que penso que non. sí, hai días normais. Miña nai ás veces ten unha pregunta que cando me chama por teléfono ás veces me dice: "A ver,
onde andas? Sabes, como, porque claro, no día a día de outros traballos, pois tes como un Claro, espacio físico sí, consolidado onde estás, non? Pero ela, pois me pregunta porque non sabe onde estou, non? E a miña parella, pois igual, non? En plan, pola mañá dice: "Onde vas hoxe?", non? claro. Moitas veces lle digo: "Non sei", é que non sabemos a onde vamos. Isto é un pouco complexo, relacionar cos teus amigos e co teu entorno ata que comprenden o que é un pouco a vida dun fotoxornalista, non? E é que non podemos facer planes, é complexo facer planes a longo prazo porque se me preguntas ahora mesmo que vou facer mañá, direiche que non teño nin idea, non sei o que vou a facer mañá. Non sei nin como vai acabar o día de hoxe, non? É dicir, estamos sempre expostos a este cambio constante na información, porque a información gráfica non se pode pospoñer, non se pode deixar e dicir isto que acontece Claro. hoxe e mañá xa o contamos, non? E de algún xeito, non? Hai que estar ali, non? E moitas veces anticiparse a esas coberturas. Entonces, para min o fundamental dun fotoxornalista é estar ben documentado. Entonces, parte da miña actividade diaria, cando tan pronto me ergo, pois é poñer a radio xa, mentras almorzas, xa estás escoitando Mm, a radio, a outros compañeiros, nutrirse de todos os medios de comunicación e dos mm. grandes compañeiros que temos aquí en Galicia que fan un traballo inmenso, non? E ir collendo toda esa información. Bueno, realmente xa tes un previo, porque xa lees toda a información nas axencias as que está suscrito o medio para ter todo este tipo de previsións do que vai acontecer, non? Xa todo este adelante de gabinetes e demais, de todo o que vai acontecer, do que é o que va a pasar. Pensar que es lo que tiene potencial gráfico, que no, donde pode haber unha foto, donde non pode haber unha foto, non? E todo isto da experiencia e consiste en estar moi ben informado, en saber o que vai acontecer e intentar compaxinalo e que non rompa a túa vida normal, non? Isto depois tes que compaxinalo pois como Claro, calquera outra persoa ca súa familia, ten que ser cas súas difícil, citas, ¿no? pero bueno, eu creo que xa os meus grandes amigos que ademais ao final somos moi sectarios e xa tamén traballan nos medios de comunicación, pois co tempo pois aprendes a que donde dixen vou estar non estou. Igual non estás. Igual non estás, non? E Igual sí, entón igual non, non? igual sí, igual Que non, é moi porque tes galego que e tamén, pois, moi claro, de tes que traballar xornalista. e non despois tamén ten unha parte de que, pois, temos moito tempo libre en cuanto a esos espazos nos que a maior parte da xente pode traballar e entón, pois, podemos dar un paseo moi tranquilamente pola mañá un día pola beira do río, Como mentras a maior Rajoy. parte exactamente, ou esperarte ali a que Rajoy dea ese pequeno paseo, mentras a maior parte da xente pois, está mellor máis encerrado nunha oficina Mm, cumplindo un horario estricto, non? ujú. Óscar, podería estar falando horas contigo, a verdade, porque tamén me queda, por exemplo, esas fotografías máis costumbristas, non? Que fas aquí, en Mm. Galicia. Bueno, sí, A eso xa diferencia, non? É outro é responde outro ritmo. sí, responde máis a unha inquedanza, documental, no? Documentar un pouco a sociedade que me rodea, da que eu formo parte, non? Me interesa documentalo porque ademais é unha cousa que sempre sentín que hai un montón de imaxes que recordo de neno que me houbera encantado poder transmitir e son esas cousas que eu xa recordo e que, por exemplo, o meu fillo xa non ve, non? Claro. Entón, de algún xeito, intentar eu documentalo, paréceme que é importante, non? Aquí sí que hai grandes fotógrafos que están facendo un traballo máis concreto sobre eso e que admiro moito e respeto moito, pero en realidade o meu simplemente responde a un interés persoal que non ten máis trascendencia no meu traballo, pero que cando mo atopo e cando vexo, pois vexo cousas que me identifican a miña xente, que o vexo como propio e que me gusta retratar. Gústame ir ás romerías, gústame ir ás festas, gústame ir a todo este tipo de eventos que encontramos e que nos fan ser quenes somos como pobo, Ujú. claro. Pois Óscar, moitísimas grazas por ser o noso primeiro convidado. Queda
o listón moi alto, Moitas eh, gracias, por por contar comigo para e este nada. arranque. E grazas pola túa ollada, por ese respeto, esa entrega tamén á profesión, que ao final tamén é cuidarnos a nós, a sociedade, non? Que somos os que consumimos ese produto, en este caso, de tanta calidade. E, por suposto, parabéns polo premio. Moitas Parabéns. gracias gracias a vos por abrir esta pequena, ventá ao mundo do fotoxornalismo. Moitas grazas.